local. Televisión de Cerceda. Moi boas tardes, señoras e señores. Estamos ca información na Radio na Televisión de Cerceda nesta xornada de eh, martes, último día do mes de novembro, martes 30. Mañá comenzamos ao mes de Nadal, o mes de decembro. Hoxe lles falaremos dos datos Covid. Ya temos os datos concretos que oxe nos envían de positivos. En Cerceda pasamos a ter cinco casos positivos a día de oxe. Hablaremos de eso, de eso como de vacinación, y e también, cambiando de tema, hablaremos de esa charla sobre ciberseguridad para autónomos e empresarios de Cerceda que tendrá lugar mañana. Hablaremos también del programa cultural del concello de Cerceda para todo este mes de diciembre. Hablaremos de doación de sangre, porque tanto hoy como mañana se puede doar sangre aquí en Cerceda. Lembramos os campamentos urbanos de Nadal que tamén ten aberto plazo para anotarse para nenos e nenas de entre 3 a 12 anos. Tamén a partir de mañán se pon a disposición dos que queiran so ser solidarios, colaborar co carriño solidario e faremos de unha festa de Nadal de degustación de produtos para maiores que terá lugar no Centro Social do Moucho o sábado da Zaolito. En cantos deportes, magníficos resultados esta fin de semana no Campeonato de España Máster por Clubes, donde Arética a Silva tivo medallas de ouro, de bronce e de plata e unha magnífica competición entre eles. En canto tempo, as previsións para mañán son de que unha nova fronte vai a pasar por Galicia que nos traerá precipitacións. Como decíamos no comenzo dos titulares, hoxe nos comunican dende o área sanitaria da Coruña que temos cinco casos positivos. Sabíamos que tiñamos dende o domingo casos positivos en Cerceda, pero hoxe se confirma o número en concreto. Son cinco os casos positivos que hai actualmente no noso Concello que de, en este caso foron diagnosticados xa este fin de semana, esperemos que se recuperen canto antes evidentemente que o leven o mellor posible. Son cinco casos positivos os que temos a día de hoxe en Cerceda que esperemos que ahí se quede. En canto a toda Galicia, nas últimas 24 horas, de novo, rozamos os 500 infectados en toda Galicia. 499 en concreto nas últimas 24 horas. E faleceu unha persoa polo COVID tamén nas últimas horas, nas últimas 24 horas. Na presión hospitalaria, eh, o que son os ingresados, reducironse no CHOAC. Hai daza 6, 2 menos que onte, mentras que os críticos se manteñen, na mesma cifra, cinco persoas que se atopan na UCI. Os concellos do arredor, pois, tamén teñen unha suba. Na maioría deles, a Ciae de da Coruña, xa ten prácticamente 200 casos, 183 nos últimos sete días, Eh, volveu a subir. E eh, concellos como o de Culleredo subiu en dúas persoas máis, 25 casos activos. Carballo chega ata os 29 casos activos, oito máis que o pasado Benres. A Aracha tamén está preto dos 10 casos, ten nove casos activos. Ordes baixou en un, ten seis casos activos o Concello de Ordes, un menos que na fin de semana Carral está con dous casos activos, Tordolla non sabemos o número exacto, pero aparece entre un e nove casos xa dende a pasada fin de semana, polo tanto, ninguén se, se, ningún concello actualmente ten cero casos. Todos teñen casos, entre eles o noso o de Cerceda, que pasou de ter ningún caso a ter cinco agora no día de hoxe. Eh, lembramos, evidentemente, insistimos, ainda que resulte pues, a veces insistente, hay que recordar que hay que seguir utilizando a mascarilla, eh, obligatoria en los lugares pechados, donde no se pueda mantener a distancia de seguridad, e incluso también a rúa, donde no pueda haber a distancia. de seguridade. O uso da mascarilla sigue sendo o máis eficaz para non contaxiarse. Ademais, a maiores deles, a distancia social e a hixene de mans. En canto ás claves para controlar esta sexta ola que xa está comenzando é avanzar na inmunización da poboación especialmente na máis vulnerable. Ahora que o proceso de administración da terceira dosis xa está En marcha e bastante avanzada nos maiores de 70 anos, xa está encarrilada. A Consre de Sanidade xa está citando tamén a pobación maior de 60 anos para esa dosis de reforzo da vacina do coronavirus, que, en concreto, vai arrancar xa este Mércoles, es decir, mañán comenzan xa a vacinarse os maiores de 60 anos xa están sendo citados. Máis do 90% da poboación en Galicia está inmunizada, contra o COVID. E, según dos datos que publica diariamente o Sergaz, xa se administrou unha comunidade máis de 4,9 millóns de vacinas. Sanidade de, de Madrid avanzan que a vacinación dos nenos non vai a poder arrancar ata o 15 de dezembro por falta de vacinas. Así que para os menores de 12 anos, a partir do 15 de dezembro, anuncian dentre de Sanidade en Madrid que vai a comenzar, mentras que comeza xa a vacinación nos maiores de 60 anos e xa está os de maiores de 70 bastante avanzada, é unha das claves para especialmente a pobación diana, a maior que a que máis síntomas pode ou máis eh, problemas pode desenrolar coa enfermedade, está tendo xa esa terceira dose de reforzo. E se alguén aínda non ten a vacina ou faltalle algunha das dúas que sepa que pode poñerse en contacto co Sergas e que se vacine sin cita previa. Cambiamos de tema e falamos agora sobre unha charla sobre ciberseguridade, sobre a seguridade dos datos a través de internet. Esa charla vai a ter lugar na xornada de mañán para os empresarios de Cerceda e para os autónomos de Cerceda. O Concello organiza esta charla que é gratuita está impartida por profesionais para aprender a protexerse fronte ás amenazas en internet. A xornada, como decimos, é gratuita e dirigida a empresas e autónomos de Cerceda e tamén emprendedores a través da Cámara de Comercio da Coruña en colaboración co propio Concello de Cerceda. Será mañán, día 1 de dezembro, de 8 da tarde a 10 da noite. De 8 da tarde a 10 da noite no Viveiro de Empresas de Cerceda, no polígono do Acevedo. Hai 32 prazas, aínda queda algunha vacante e se queren acudir poden chamar o teléfono 881 981 -500 553, 881 981 553 ou enviando un correo electrónico á dirección de biecerceda@gmail. Com. O objetivo é que as persoas participantes aprendan ferramentas sinxelas para proteger a súa información personal e comercial a través de internet. Pasamos a outro tema. falarlles do programa cultural que o Concello de Cerceda oferta para todo este mes que ven, o mes de decembro o mes de Nadal. En concreto, este vindeiro domingo, xa día 5, Este domingo a 5 a 6 de la tarde, en el Auditorio Municipal de Cerceda, Teatro para Toda Familia. La compañía Tropa de Trapo presenta... contos de nenas grandes e pequenas. Será, como decimos, este domingo día 5 a 6 da tarde para todos os públicos. Se si alguén quere anotarse é gratuito, pero deben previamente reservar a praza. Teñen que facelo a través do teléfono do Concello 981 68 50 01, ou achegándose a planta baixa da Casa do Concello. E máis adiante, máis actividades, o Benres día 10, o Benres 10, ás 5 e media da tarde, no Auditorio Municipal Contos para Derreter Cera. É unha, un contacontos con Alba Grande, é teatro familiar. Eso para Benres día 10. Para o domingo 12, para o domingo seguinte, domingo 12, hai un espectáculo para adultos con Osvaldo Digón. A sete da tarde ofrece a Necdoloxía. A Necdoloxía, a necdoloxía con Osvaldo Digón será a sete da tarde o domingo 12. E tamén o domingo día da Zanove, a compañía Alberca representa a Tartaruga Manola. Será a seis da tarde no Auditorio Municipal, para todos os públicos. E xa rematando, Papá Noel vai a estar en Cerceda o próximo 21 de decembro Estará como súe ser habitual os máis xóvenes, recorrendo os colexos tanto Celso Emilio Ferreiro da Silva, o Colexo Cruce de Cerceda como a Escola Infantil, os Pillabans, pero tamén estará cos maiores no centro de día e fogar residencial de Cerceda. Insistimos que para anotarse, para participar, para poder acudir a calquera destas actividades de teatro que se ofrecen eh, contacontos, hai que chamar previamente o teléfono do Concello 981-685001 ou achegarse á planta baixa da casa do Concello. Son actividades gratuitas e teñen preferencia a xente empadroada no Concello de Cerceda. Falamos de doación de sangue porque hoxe, os que nos sigan o informativo do mediodía, están a tempo se queren doar sangue en a silva. Haberá hoxe pola tarde un autocar doados do Centro de Transusións de Sangue de Galicia, o clásico autocar blanco, estará no campo da Feira da Silva esta tarde, dende as 4 atas 9 de 4 a 9 da tarde se pode doar sangue no campo da Feira da Silva e mañán, día 1 de decembro, ese mismo autocar estará no campo da Feira de Cerceda e tamén co mismo horario. mañan, mércores, de 4 da tarde a 9 da tarde se pode doar sangue en Eh, Cerceda, no campo da feira de Cerceda. Hai un teléfono gratuito, se si queren chamar, por consultar calquera dúbida que é o 900-100-828. O Concello de Cerceda organiza un campamento de Nadal para que os máis pequenos da casa durante as vacacións de Nadal teñan e podan facer actividades polas mañáns. Os campamentos se levarán a cabo no centro cívico e no pabellón municipal de Cerceda poden anotarse os nenos e nenas de entre 3 anos ata os 12. De 3 anos a 12 anos se poden anotar. E o plazo de solicitude rematará o próximo día 10 de dezembro. Hai que facelo no rexistro na planta baixa do Concello ou pola sede telemática do Concello na página web municipal www.cerceda.org O horario do campamento será polas mañáns de 9 a 2 e se van a realizar durante os días 22, 23, 27, 28, 29 e 30 de decembro e os días 3, 4, 5 e 7 de xaneiro que veñen sendo os días que non son festivos durante as vacacións do Nadal. As actividades que se van a levar a cabo van ir mesturando actividades lúdicas adaptadas ás diferentes idades con actividades de ámbito cultural. Xogos, manualidades, obradoiros de cociña do Nadal, con doces típicos, obradoiros de adornos e avalorios típicos tamén destas datas. Todas estas actividades están encaminhadas a conseguir que os nenos disfruten do seu tempo de lecer mediante novas experiencias que poidan desenrolar cousiñas do Nadal no campamento, que despois tamén aprendan e podan facelo na casa tamén dende o Departamento de Benestar do Concello de Cerceda volven a poñer en marcha a campaña de solidaridade do carriño do carro solidario. A partir de mañán, día 1 e ata o 15 de decembro, os supermercados do Concello de Cerceda e establecementos colaboradores van a ter ali un carro solidario para que todos aqueles que queiran podan depositar aí o seu donativo para repartir a partir do día 15 xa entre aquelas familias que teñen necesidades importantes para paliar. E sabemos, ademais, que hai, por desgracia, esas familias no noso Concello, e para elo o Departamento de Servicios Sociais se encarga de pedir axuda, pedir colaboración aos veciños para encheres eses carros solidarios, as veces que fagan falta, para despois facer, eh, en este caso, a distribución deses alimentos e deses produtos de hixene entre as familias que o necesitan. En canto produtos de alimentación, pois pues, se recomendan, evidentemente, produtos non perecedeiros, tales como latas de conserva, atún, albóndigas, salsas de tomate, patés, mermeladas, produtos para merendas, produtos para almorzos, aceites, leite, etc. Aseo e higiene, pues pois en este caso se necesitan desodorantes, papel higiénico, limpiadores de fogar, champús, detergentes, compresas, etc. Si alguén quere, xa sabe, a partir de mañán, nos supermercados de Cerceda poden depositar os seus donativos nos carros solidarios que xa estarán a disposición. Por outra parte, dicirlle que o sábado día 18 de Nadal, de decembro, sábado 18 de Nadal, o Concello de Cerceda organiza unha degustación de produtos típicos de Nadal no Centro Social do Edificio do Museo do Moucho. Vai dirixido a todos os maiores do Concello e será pola tarde, o sábado día 18, de Nadal lembren de Nadal hai unha degustación de produtos típicos do Nadal no centro social no edificio do Museo do Mocho para todos os maiores do Concello de Cerceda que queran achegarse a Talín. Pois pues, hoxe nos deportes, como decíamos onte, falamos de atletismo, porque o clube que temos no noso concello, compartido con Ordes, clube de atletismo Alética Silva, Ordes competía esta fin de semana nun campeonato de España por clubes na categoría máster de veteráns. En este caso de novo, Atlética Silva Ordes estivo representándonos nun campeonato de España de Baix con moi bons resultados, como tamén soe ser habitual. Houbo 11 medallas e dous récords galegos. Era un campeonato de España. A medalla de ouro, unha medalla de ouro foi para Basilio, para Basi, en longitude e tamén en triple salto en maiores de 45 anos. A plata foi para Beto, que tivo unha plata en triple e en longitude para maiores de 55. Outra plata, tamén varias dúas platas, unha para Ana Wu en peso e outra plata en 60 metros lisos femeninos, lembren, en 60 anos. O bronce foi para eh, Ángeles en peso e tamén bronce en 800 metros na categoría femenina de 60 anos. Ouro, outro ouro para Juan Bello en Pértiga, en masculino de 50 anos, con unha marca de máis de 3,80 con récord galego. Plata para Pepe Domínguez en Pértiga, maiores de 45. E plata tamén no relevo 4 por 200 metros en categoría de 45 anos, composto equipo por Pepe, por Bello, por Darío e por Basi. Tamén Maica, en 60 metros e en 200, tivo unha, unha boa representación e ademais, eh, evidentemente, non chegou ás medallas por pouco, pero fixo tivo, como decimos, segundo nos comunican, moi bo comportamento, moi boa representación eh, tamén, en este caso, eh, no relevo mixto, na categoría de 55, 4 por 200, Beto, Ana, Ángeles, Angi e Eduardo conseguiron un récord galego, aínda que non, por poquiño non conseguiron medalla. Por tanto, este é un resumo do que foi Este campeonato de España por clubes donde Atlética Silva Ordes insistimos, tivo magníficos resultados. Ademais de récords galegos 11 medallas, ouro, bronces e plata. Noraboa a todos eles. En canto tempo para mañán Mercéroes unha fronte vai atravesar Galicia, deixando Zeus con abundantes nubes, con precipitacións que pola mañán serán máis persistentes quedando a forma ou en forma de chubascos intermitentes pola tarde. A cota de neve irá descendendo durante a tarde ata quedar nos mil metros. Xa pola noite, durante a noite, a chuvia se vai a intensificar no extremo norte, mesmo con posibilidade de treboadas. As temperaturas mínimas terán un lixeiro ascenso, mentras que as máximas sufrirán un lixeiro descenso. Os ventos soplarán do noroeste moderados en xeral, aumentando a fortes no litoral norte pola noite. Pois co tempo rematamos o informativo nesta xornada de martes. Mañá mércores voltamos a Udos. Na radio está Tomás Ramos, na realización, adición e na montaxe da televisión está Manuel Iris, na redacción, e desfalou falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.